tardes y bienvenidos a una nueva edición de Espacio Abierto. Hoy continuaremos hablando de estas próximas elecciones generales que se celebrarán el domingo 26 de junio. Y para hablar de estas elecciones y de su programa, esta tarde nos acompaña Yolanda Díaz, candidata número 2 por el Congreso y además coordinadora nacional de Esquerda Unida. Muy buenas tardes. Buenas tardes. ¿Vio usted el programa el otro día del debate? Por supuesto, claro que o vin. Chegué de un mitin de Sada y por supuesto que vin o debate. ¿Y qué le pareció? Bueno, pareceume que hay dúas alternativas neste país, que hay unha alternativa que a de o inmobilismo, o a da corrupción, a da tristura, da pobreza, da privatización, que representaba moi ben o señor Rajoy, e por outra banda, alternativa do cambio político, da ilusión, de mudar as políticas e de decir sobre todo que hai alternativa. E isto é o que nos xogamos, non? Nestas eleccións. ¿Quién cree que ganó? Sin lugar a dúbidas, Pablo Iglesias. ¿Y los demás cómo les vio? Bueno, creo que no caso do señor Rajoy, absolutamente o esperado, inmovilismo, non? A defensiva, e creo que o señor Sánchez e o señor Rivera, por máis estridencias que intentaron incorporar o debate, pasaron singularmente desapercibidos, non? E despois no caso, claro, do señor Sánchez, eu creo que transmitiu ao conxunto do Estado pois unha problemática e que ten que decidir, e creo sinceramente, non, que nestas eleccións dicir, transmitirle, non, o conxunto dos electores e das electoras que goberno vai a practicar, pois é moi relevante. Decir, eu creo que nos merecemos saber, como nos estamos a dicir, que queremos un goberno progresista, e nos gustaría saber, non, se o Partido Socialista vai volver a facer a mesma xogada de pactar con Ciudadanos políticas de dereitas, non, como foi nesta ocasión, ou realmente vai permitir, seña cal seña o resultado, que efectivamente podamos ter un goberno de esquerdas neste país, non? Por tanto, esta é a disyuntiva destas eleccións, bueno, e con moita inquedanza, non? Porque, por certo, as declaracións de persoas moi relevantes no Partido Socialista, como é o caso do señor Jordi Sevilla, que xa foi un dos negociadores, eu tiven a sorte, non, de estar nesa mesa de negociación, pois, bueno, foi un auténtico obstáculo para que o noso país pudera ter un goberno de cambio e poder practicar políticas que defenderan o ben común. A diferencia de otros debates, por primera vez se empezó a hablar de pactos, algo que no, en ningún otro se había visto. ¿Qué opina de los pactos del bipartito o tripartitos? Que esta é a clave, es decir, nestas eleccións, claro, as enquisas solamente amosan en tendencias, pero as tendencias son moi fortes e moi consolidadas en todas as casas, as axencias que fan enquisas, empezando polo propio CIS, non, que é un organismo moi serio. É dicir, o que é evidente é que Unidos Podemos se sitúa moi pertiño do Partido Popular, é dicir, que estamos disputando a hexemonía co Partido Popular e, por tanto, digamos que hai dous grandes bloques políticos entre a dereita e a esquerda, cousa que xa aconteceu no 20 de decembro, que pasa que sí que é certo que neste caso, non, as forzas do cambio e as forzas da Unidade Popular adiantando, non, neste caso ao Partido Socialista, de tal xeito que o escenario é claro, é dicir, e temos que ser, eu creo sinceramente, que honestas e decirle á cidadanía que é o que vai facer. Nos témolo claro, nos queremos pactar co PSOE e con as forzas do cambio necesarias para poder garantir efectivamente políticas que muden o ciclo deste país e do conxunto do Estado. Decímolo claro, que nos gustaría, insistimos, é que o resto das formacións políticas digan con claridade que o que vai pasar, non? Porque estamos na comarca de Ferrolterra, é dicir, que vai pasar co sector naval, que vai pasar co paro, que vai pasar coas dúas reformas laborais, que vai pasar coa reforma das pensións, que vai pasar co salario mínimo. A nós non nos sirve que se incremente o salario mínimo interprofesional 6 euros, como se pactou nesta ocasión entre o PSOE e Ciudadanos. Nos queremos colocarnos no que exixe a Carta Social Europea e o que pedimos é que no primeiro ano de legislatura pois teñamos un salario mínimo de 800 euros, pero así con un montón de medidas que son imprescindibles nunha comarca, insisto, que ten demasiadas deficiencias e que depende demasiado da administración do Estado, non? ¿Crees que se van a repetir y va a haber unas terceras elecciones? Porque si sales a la calle la gente ya comenta que no va a llegar a pacto, va a suceder lo mismo y vamos a llegar a unas terceras y así sucesivamente. Yo creo que no vai a haber terceras elecciones, o que sí que é certo
que o Partido Socialista ten que decidir que quere facer, ten que deixar claro, ademais, de maneira singular, eu creo que se merece, non? A cidadanía que falemos con franqueza, digamos, o que queremos facer. Nos, en Marea, temolo moi claro. Fomos moi relevantes con 6 deputados e deputadas. Fixadevos, o PNV, non? Tiña 6 deputados e deputadas, condicionaba moitísimo, non? O debate de investidura. Galicia, neste caso, comportouse do mesmo xeito, as tendencias de todas as enquisas tamén que imos incrementar o número de votos e, por tanto, nos temos claro que imos participar nun goberno de cambio, que estas eleccións son históricas, que por primeira vez despois dende os anos 78, 79, pois pode haber un goberno da xente, por primeira vez podemos presentarnos e decir que vamos a gobernar a xente do povo e que non van gobernar os poderes económicos, como se ten demostrado que non vai pasar o que pasou, non, nesta legislatura fallida na que finalmente vimos, non, como, por exemplo, votacións relevantes que levamos dende o noso grupo confederal, como era derrogar as dúas reformas laborais do Partido Popular e do Partido Socialista, finalmente se puxeron de acordo e non foi posible, non? É dicir, que realmente ten que haber, digamos, que unha proposta clara para decirle a xente que nesta ocasión temos que construir un novo país e que o que nos xogamos nestas eleccións é o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Que crees que va a pasar en estas elecciones? ¿Cuáles van a ser los resultados? Bueno, creo que hai unha polaridade brutal e a alternativa é o Partido Popular ou en Marea Unidos Podemos, todas as variantes, non, que temos no conxunto do Estado, sin lugar a dúbidas, insisto, con rigor, son tendencias, e non sabemos o que vai pasar, hai moitos indecisos e indecisas, pero creo sinceramente que o feito de que non se clarexe que imos facer despois non está axudando a que a xente vaya a votar. Nos queremos que a xente vaya a votar con alegría, a xente nova, a xente que se incorpora por primeira vez a estas eleccións. Onte mesmo, nun meeting, non, en Vimianzo, pois non lo decían, e unha das rapazas que falou, non, que votaba por primeira vez e que votaba con ilusión e con esperanza, bueno, pois isto creo que, sin lugar a dúbidas, é o que vai pasar, non? En Marea obtuvo 6 escaños en los últimos comicios generales. ¿Crees que va a mejorar estos resultados? Sí, sin lugar a dúbidas. Notámolo na rúa, notámolo en todos os sitios nos que estamos a facer campaña. Temos o voto, non? Demasiado mobilizado, por eso hai unha campaña de apagón, non, por parte do Partido Popular. Non queren mobilizar aínda máis aos votantes de En Marea. Pero certo, verdade, tamén é que o nivel de fidelidade en todas as enquisas dos votantes de En Marea é o máis elevado, estamos por enriba do 85%, cousa que é moi relevante en termos sociolóxicos, e, por tanto, claro que ímolo mellorar, e, por suposto, por eso digo, non, que ímos facer historia en Galicia, e que, bueno, que non se esqueza a xente de que ten que votar no Senado. Estamos facendo como unha especie de campaña para indicar, non, que as normas teñen como unha segunda volta no Senado e que tamén hai que votar no Senado e que hai Marea e que, sin lugar a dúbidas, Galicia vai a xogar o rol histórico que nesta ocasión lle compete. Que opina de que non gobiernen as maiorías? Bueno, as maiorías no noso sistema constitucionalmente definido é unha maioría parlamentaria, afortunadamente. É dicir, o señor Feijó saiu elexido, non elexido directamente como presidenciables, non, que saiu elexido por unha maioría parlamentar que obtivo, igual que o señor Rajoy, igual que o señor Aznar, cando pactou daquelas con Convergencia e Unión. Por tanto, a maioría, tal e como está definida no noso sistema parlamentario, é así, e, dende logo, o que teña o maior número de apoios no Parlamento será investido presidente. Por tanto, nos desexamos que seña investido presidente o goberno do cambio, e, dende logo, teñamos os apoios necesarios. Semella que por las enquisas, con prudencia, pero semella que eso pode ser así, e, dende logo, non creemos nun sistema presidencialista, insisto, que no noso sistema constitucionalmente definido non existe. E que opina de las regeneraciones políticas? Bueno, e que son absolutamente imprescindibles, é dicir, estamos a final dun ciclo político, non? Isto é o que se puxo en xogo dende o 15M e en Galicia mesmo antes, non, dende nunca máis. É dicir, a xente está farta de corrupción, están saqueando as institucións públicas. Temos que pensar que cada feito de corrupción o que conleva son recortes, o que conleva son privatizacións, o que conleva é pobreza
para a xente do común. Por tanto, sin lugar a dúbidas, a xente está desexando, incluso a xente honesta, eu teño moitas amigas e amigos que son do Partido Popular, non? E de outras formacións políticas, están fartos de un partido político que está financiado presuntamente de maneira irregular, dun partido político que están dicindo os xuíces que é unha trama criminal organizada para saquear as arcas públicas. E isto, insisto, cito literalmente resolucións xudiciais. O mesmo que está pasando en Galicia, que estamos vendo como neste caso a miña organización política sigue a acusación popular contra destacados dirixentes do Partido Popular polo carreto de votos. É dicir, aquí se gañan as eleccións de maneira tramposa, non? Bueno, creo que a rexeneración democrática nos partidos maioritarios tense que dar si é que non queren desaparecer. Porque eu sei que hai xente honesta no Partido Popular, que hai xente honesta no Partido Socialista, pero que isto é abafante. É dicir, estamos ateigados, insisto, dun sistema que é profundamente corrupto e no que isto sí que está en xogo, non? É que a corrupción é auténticamente unha forma de goberno. E isto é o que se pon en solfa nestas eleccións. Que goberna a xente, que gobernemos para a maioría social e, dende logo, que non fagamos tramas de corrupción masiva como as que estamos a vivir. Leíamos en la prensa, los continuos decían que tanto iban a intentar evitar no poderse ver usted con el líder da Nova, Xosé Manuel Beiras. ¿Qué tiene de cierto esto? ¿Qué relación mantiene con él? Bueno, creo que eso es un bulo absoluto. Como sabedes, estou facendo unha campaña intensa a razón de 600 km diarios. É certo que os candidatos e candidatas da Coruña estamos facendo campaña en Coruña e creo que imos coincidir, cando non lo digan as nosas coordinacións, pero creo que imos coincidir no acto de final de campaña. Por tanto, eso é bastante incerto. Tiene buena relación, entonces. Temos boa relación e temos diferencias políticas, obviamente. Tivemos diferencias políticas nesta ocasión, pois no que ten que ver con a configuración de Marea e outros elementos. Pero, insisto, sempre dende a cordialidade e sempre dende o recoñecemento a un dos homes imprescindibles deste país, pero é certo que eu non son nacionalista, Beira si o é, Podemos non é o nacionalista, e o que estamos a facer unha cousa maravillosa que é en Marea, que é, digamos, como unha síntese entre todos e todas nós. Por tanto, un placer compartir espazos políticos con os homes e mulleres de Anova, cos homes e mulleres de Podemos, coa xente que non ten alma partidaria, coa xente da miña organización, de Esquerda Unida, e sobre todo coa xente do povo, porque en Marea estamos latecendo dende abaixo, non? E isto é o que estamos percibindo nas rúas deste país, é dicir, que moitísima xente, sindicalistas, que moitísima xente, non? Que non ten alma partidaria, pois está traballando ou quere, non? Que haxa unha organización como en Marea que está defendendo os intereses xerais, e isto é o que nos une. Que programa podemos encontrar en Marea? Bueno, un programa, en primeiro lugar, a favor da xente, un programa que rescata as persoas e non rescata a banca, non? Para falar claro, é dicir, a prioridade para nós son as xentes. Cales son as medidas inmediatas? Sin lugar a dúbidas, a creación de emprego, a garantía dunha renda básica, tanto no que atinxe as persoas que non teñen recursos como a renda complementaria para eses miles e miles de traballadores que hoxe traballadoras tendo un posto de traballo son pobres. Isto que nos denominamos unha renda complementaria. Pero, sobre todo, o que queremos é acabar coa austeridade. A austeridade non nos fai crecer. A austeridade o que produce dor e sufrimento. Necesitamos políticas expansivas. Queremos cambiar o sistema tributario. Que os que máis teñen, máis aporten. Que as rendas salariais deixen de ser as que aportan ou soportan a carga fiscal. Queremos que desaparezan as SICAPs, esas enxeñerías financieras, non? Que permiten que os grandísimos empresarios tributen a 1%. Non? Queremos eliminar os impostos indirectos, esos que paga Juan Pueblo, que tanto paga un señor dun consello de administración como un desempregado ou unha desempregada da nosa comarca. Queremos que os sectores productivos, e xa que estamos en Ferrol, como é o sector naval, seña estratégico para o noso país e para o Estado, que ten futuro, que pode ser un elemento de riqueza enorme, non? Para o noso país. Queremos que as mulleres se incorporen a este proceso de cambio. Queremos que para que as mulleres se incorporen, obviamente, garantamos unha lei de igualdade salarial entre homes e mulleres. Queremos que os permisos
parentais señan entre hombres e mulleres iguais e intransferibles por 18 semanas. Nos non compartimos o período de vacacións cos nosos compañeros ou compañeiras. Bueno, pois non temos por que compartir os permisos parentais de cuidado dos nosos fillos e das nosas fillas. Queremos derrogar as dúas reformas laborais. Queremos un novo marco de relacións laborais que se ubique no século XXI. Queremos derrogar tamén a lei de pensións. Queremos derrogar, e é imprescindible, e isto foi un dos grandes obstáculos da negociación pasada do 20D, o artigo 135 da Constitución Española. Se non derrogamos ese artículo 135, seguiremos dicindo que o prioritario é pagar a débeda. E nos dicimos que o prioritario é atender as persoas que non teñen para comer. Queremos planes específicos para os nenos e nenas que teñen deficiencias nutricionais. Queremos unha banca pública para intervir nos procesos productivos. Queremos que neste país que está en fase de desertización industrial haxa empresas, haxa industrias, haxa futuro. Queremos, en definitiva, pois poder sonreír, poder ir á vida con alegría e con esperanza e decirlle aos nosos fillos e fillas que claro que sí que é posible. E dous elementos centrais nun país como é Galicia, o primeiro, a sanidade, a educación pública e a dependencia son para nós obxectos imprescindibles de motor de arranque. E para iso, insisto, necesitamos un novo modelo tributario. Estoy alucinando porque es verdad que en un minuto ha podido decir todo, sí, claro. Y a la carrerilla y además sí, podríamos decir sí, por eso, pero lo ha resumido, sí, la verdad que teniendo 20 minutos ha sabido decirlo. ¿Qué opina de la educación y de la LOMCE? Bueno, a LOMCE una ley absolutamente reaccionaria, sexista, en fin, una norma que pedimos, ¿no?, a su derogación. É un elemento relevantísimo, non, no que estamos a falar estes días, é que o primeiro que temos que facer, e así o dio o noso programa, é revertir os recortes que sufrimos en educación. Mirade, no conxunto do Estado español, os recortes en sanidade foron de 8.000 millóns de euros. Os recortes en educación de 13.000. Entón, o primeiro que dicimos é que hai que voltar todos estes recursos públicos para a educación pública. Porque para que haxa igualdade de oportunidades, para que haxa igualdade social e cohesión social, hai que empezar pola educación. E temos que garantir, e así o defendemos, que a educación dende os 0 anos ata os 18 anos seña universal, pública, gratuita, de calidade. E que é o que leva a educación pública, gratuita, universal e de calidade? Bueno, pois que dende o material escolar, os comedores escolares, o material, os libros de texto, teñen que ser gratuitos, como son noutros lugares de Europa. Por que? Porque aí é onde igualamos socialmente. Teñen que ter os mesmos recursos os fillos e fillas dunha persoa humilde que os fillos e fillas dunha persoa que seña moi rica, para dende abaixo igualar, sin lugar a dúbidas, porque onde ten que estar a redistribución é na fiscalidade, non é nos servicios públicos, digamos que centrais, non? Sin perxuizo de que se unha persoa ten moitos recursos ou económicos, se quere levar aos seus fillos e fillas a escolas privadas, que as leve, pero que señan sufragadas cos seus recursos. Non queremos relixión nas escolas, con moito respeto para as persoas que teñen conviccións relixosas, pero entendemos que a relixión ten que estar fora das escolas, por tanto tamén unha escola laica. Non queremos que con recursos públicos se financien, como está pasando en Galicia, centros que segregan por sexos, porque as mulleres siguen morrendo todos os días as mans de violencia machista. E obviamente, se dende o Goberno da Xunta de Galicia e dende o Goberno do Estado se financia centros que segregan por sexos, non estamos axudando a igualdade entre a muller e o home. E queremos tamén algo diferente, é dicir, queremos unha rede de escolas públicas de 0 a 3 anos para que os nenos e nenas deste país dende logo non podan ter pois prazas garantidas. Queremos tamén unha FP, non, é unha formación profesional que este á altura das necesidades do século XXI. Hai que adicar recursos para os centros de formación profesional do noso país. Podemos poñer exemplos, non, que temos traballado de moitos centros de FP deste país que non carecen, o sea, que carecen, perdón, dos mínimos para poder practicar ensinanzas adecuadas. Teremos tamén que defender as ensinanzas artísticas que están demandando os mestres e mestras, os profesores e profesoras do noso país. Queremos unha ensinanza na que todas as linguas oficiais do Estado, o galego, o catalán,
o euskera puedan ser estudiadas sin ningún problema, es decir, que nos na rede pública galega podamos estudiar euskera, podemos estudiar catalán, por supuesto, cuidar las escuelas de idiomas que están viendo cómo están recortando pues os seus recursos, os profesores y las profesoras. Por tanto, digamos que hay como un enorme pulmón que dicen antes que o estado de bienestar que está siendo agredido, ¿no?, por lo saqueo y por la privatización masiva, que a sanidad, que a educación y que a ley de dependencia, que precisa de mimos y de cuidados, sobre todo en tiempos de crisis. Es decir, en una comarca como a nosa, que tiene unos índices de desempleo brutales, más que nunca precisamos de una red pública de calidad. Es decir, si tuviéramos un estado normal, pues, ainda que una persona estuviera en desempleo, debería tener cubiertas a sus necesidades de vida. Y hoy no se produce así. Voy a dar un dato. O recorte que provocó el Partido Popular en los últimos 4 años, o recorte a los desempregados y desempregadas fue de 41.000 millones de euros. Exactamente lo mismo que costó rescatar a banca. Podemos afirmar que o rescate a banca o pangaron los desempregados y desempregadas de este país. Por tanto, ¿qué íbamos a decir? Bueno, pues que perdimos 25 puntos de protección social en desempleo y esta va a ser también una materia central para nos en canto gobernemos. Otro de los aspectos que le quería comentar para poder aprovechar y tocar todos los palos es sobre la decisión del Consejo de Ministros sobre la evaluación del impacto ambiental de la planta de Reganosa. Si bien es cierto, nos comentaba anteriormente de Izquierda Unida, la candidata de Izquierda Unida, Pilar Díaz, que por fin, por primera vez, había conseguido una moción presentada en el Pleno que todo el mundo estuviera a favor de denegar ese, o sea, seguir con la autorización que había dado el Tribunal Supremo. Y a ver, que sí que bien es cierto, es que las críticas de la mayor parte de los partidos políticos han venido de todos y tanto de la ciudadanía. ¿Qué crees que va a pasar y qué opinas? Bueno, o primero, Reganosa é un exemplo do modo de goberno destes últimos anos. É o exemplo da corrupción político-empresarial no noso país. É un escándalo. Cando se coñeceu, realmente fun eu, ademais, a voceira que o defendeu na Comisión de Industria, cando se coñeceu realmente o alcance do que estaba pasando en Reganosa, non? Bueno, quedaron abraiados. Primeiro, parabenizar ao Concello de Mugardos, a compañera Pilar Díaz e os compañeros e compañeras da Corporación que votaron despois de 15 anos, por fin, a favor da legalidade. En segundo lugar, é un exemplo bueno, pues, de corrupción, como digo, no que as persoas que están votando ou votando en contra ou colocándose fora desas votacións están presuntamente prevaricando, porque hai 3 sentenzas do Tribunal Supremo que están falando alto e claro, que nos están dicindo que esa planta é ilegal, que esa planta, ademais, coloca en risco a seguridade das nosas vidas. Bueno, que fixo o Consello de Ministros? Pois unha vez máis, e teño que decir que os xornalistas, cando eu fun co compañero Antón Gómez Reino a presentar esta iniciativa na Deputación Permanente, os xornalistas especializados nesta cuestión en Madrid estaban asombrados polo atrevimento do Goberno do Estado, é dicir, como o Partido Popular se puña o carón das grandes empresas, aínda que seña violentando a legislación e os tribunais vixentes, non? Bueno, por que? Bueno, pois porque o 27 de maio deste ano o Consello de Ministros fixo algo histórico e é que por primeira vez, digamos, que invadiu a esfera da separación de poderes, non? É dicir, o que fixo foi crear un acto administrativo para dende ese acto administrativo modificar unha norma, non? É dicir, que esa infraestructura gasística, insisto, perigosísima, que está violentando a lei de hidrocarburos, que está violentando as directivas europeas, efectivamente, a través dun acto administrativo modificar esta legislación. Por tanto, que fixo en Marea? Primeiro, como sabedes, pedir a convocatoria urxente da Deputación Permanente. Teño que dicir que o señor Pachi López do PSOE votou en contra desta decisión. E que fixo en Marea? A recurrir esta decisión e, por suposto, adherirnos, non, aos recursos que están seguindo dentro do Comité de Emerxencia, que creo que son un exemplo de loita e de decencia e de dignidade no noso país e no conxunto do Estado. Otra de las preguntas era, usted hace unos días felicitaba a Navantia por los nuevos contratos llevados a cabo, pero también pedía que una mayor diversidad. ¿A qué se refiere? Bueno, é que, pues, muy sinxelamente, es decir, levamos máis de 2 anos que se levantou o veto a construcción civil en Navantia Fene, a antiga Astano, non? E non facemos barcos. Nos creemos, e así o levamos no noso programa, e así o defendimos
nestes 4 meses na Comisión de Industria, que para o noso país o sector naval é estratégico, pero para o conxunto do Estado, o noso país e particularmente os asteleiros da Ría de Ferrolterra son estratégicos. O sector naval é un sector punteiro, é un sector altamente tecnolóxico en o que o Estado español exporta por enriba do 90%. Xeneramos I más D máis sí nas nosas oficiñas técnicas. Digamos que sería como o baluarte, non? Dun país que fora normal. Por tanto, que queremos? Queremos carga de traballo, que no día de hoxe aínda non hai. Queremos facer barcos, queremos ter un dique seco para favorecer o mercado de reparacións que, no que estamos sendo punteiros. Queremos un plan industrial, votouse esta iniciativa tamén a instancias desta voceira e de En Marea no Congreso, un plan industrial que nos defina a que se van a dedicar os asteleiros. Queremos rexuvenecer as plantillas, queremos remover a dirección de Navantia por incompetente. É un staff bueno, que ten salarios de banqueiros, non? E que son profundamente incompetentes, que non xestionan actividade comercial, que non estamos seguindo a senda, non? De que, do que están a facer outros países no mundo. Queremos, en definitiva, que Navantia seña como, digamos, o pulmón, non? Calquera presidente do goberno normal estaría, digamos, que presumindo destes asteleiros que, insisto, son dos mellores do mundo. E nesta comarca, se me permitides, obviamente, para nos, digamos que, efectivamente, como ese motor de arranque imprescindible. E unha última cuestión. Obviamente, se vemos a media de idade de Navantia Fene é de 60 anos. E non podemos facer barcos, non? O que sabemos facer con estas medias de idade, e deixo para o final, e non menos importante, exiximos que se cumplan os acordos coas industrias auxiliares asinados no ano 2000 e no 2006 para que os traballadores e traballadoras que están traballando nas industrias auxiliares deixen de ter as condicións que no día de hoxe están a ter. É dicir, que a Navantia o que está a facer é licitar a baixa premiando as empresas, grandes empresas, incluso como temos visto nos últimos meses, sacando fora empresas pequenas que estaban vencelladas a nosa comarca para explotar aínda máis os traballadores e traballadoras das industrias auxiliares. E para terminar, que opina de las elecciones autonómicas del próximo otoño? Que va a pasar? Bueno, que ímolas gañar, que a xente do povo vai gañar as eleccións e que hai dúas alternativas, igual que nestas eleccións do 26 de xuño. A alternativa está entre o Partido Popular ou En Marea. Non hai nada máis. E, por tanto, eu creo que o povo galego puxos en pé, esta comarca puxos en pé, e a xente decente, as mulleres e homes, non nós, senón as mulleres e homes deste país, van facer historia sacando a Feijó de Montepío. Pois moitas gracias por acompañarnos esta tarde aquí a Espacio Abierto, Yolanda Díaz. Gracias a vos, un placer. Espero que vengas más veces y nos comentes cómo va la cosa. Encantada, sigo viviendo aquí y desde luego estoy a vos a disposición. Muchas gracias y también muchas gracias a ustedes por seguirnos. Ya saben que nos pueden seguir a través de la página web en www.televisiondeferrol.es o a través del canal de La Carta en YouTube. Muy buenas tardes.